orgullosos porque unha pobreza como a ti pois chegar a tan alto, que sirva tamén de exemplo para toda esta xuventude deportista que temos na Pobra, pero decirlle tamén que os éxitos se consiguen con traballo, sobre todo, con entrenamento, para que o sigan facendo, entrenando e traballando todos os días. E quero tamén decir que se queremos facer un pequeno obsequio no nome do Concello, a ver se che dá sorte, é unha xabarina nova, espero que che dé moita sorte e que che traia tamén moitos éxitos no futuro. Así que, enhorabuena e moitísimas gracias. Puedo guardar.